Señoras y señores, muy buenas noches, bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Estamos a tan solo 72 horas del inicio de la campaña. Arranca este viernes con la ya tradicional pegada de carteles y aunque probablemente sea esta una campaña mucho más modesta y austera en los medios, no lo será tanto en la tensión que ya se puede palpar entre los candidatos. Por este plató ya han pasado los responsables de campaña del Bloque Nacionalista Galego y del Partido Popular de Galicia. Estábamos pendientes de tener con nosotros al responsable de la campaña para el Partido Socialista de Galicia. Está con nosotros esta noche Pablo García, bienvenido, buenas noches. Hola, muy buenas noches. Pues bienvenido y gracias por aceptar nuestra invitación. Y como siempre, me acompañan también en esta mesa 4 nombres propios del periodismo en Galicia. Está con nosotros a su lado, al lado de Pablo García, el director del gratuito lunes a viernes, Alfonso Ribeiro. ¿Qué tal, Alfonso? Buenas noches. Buenas noches. En el otro extremo de la mesa, nuestra ya colaboradora casi habitual, diría, Ana Martínez, delegada de la agencia EFE en Galicia. Buenas noches, Ana. Hola, buenas noches. A su lado, el analista y periodista político Luis Villamor. ¿Qué tal, Luis? Bienvenido. Hola, buenas noches. Y finalmente, nuestra colaboradora también ya habitual, María Méndez, periodista. Muy buenas noches, María. Buenas noches, Carla. Señor García, el exministro Pepe Blanco ha afirmado que tienen ustedes encuestas que estiman un derrumbe, y cito entre comillas la palabra derrumbe, del Partido Popular y la pérdida de la mayoría absoluta de Feijóo. Sin embargo, ayer mismo la empresa de encuestas Sondage publicaba datos según los cuales el 65% de los encuestados piensa que va a ganar el Partido Popular y solo 5 de cada 100 piensa que lo hará el Partido Socialista. Me gustaría conocer cuáles son sus reflexiones, su pensamiento, sus valoraciones sobre esta encuesta o semi-encuesta, porque no es una encuesta de intención de votos realmente, y la que tienen ustedes. Bueno, eu creo que non son comparables, nin en todo caso estábamos medindo o mesmo. En todo caso, o que o exministro Blanco dixo que o Partido Popular perdía a maioría absoluta. Non que si gañaba as eleccións ou non, quero decir, creo que son enquisas distintas e creo que para nada, en todo caso, pero sexan cal sexan, eu as enquisas sempre as vexo como unha tendencia, un momento puntual e o que marca é un estado de ánimo, de algún xeito unha evolución hacia onde imos, non en términos cuantitativos e sobre todo cando, si é verdad que as enquisas o que dicen é que todavía hai un gran número de xente que non ten decidido o seu voto, para trasladar eso a términos cuantitativos de diputados e de resultados me parece complicado. O que sí coinciden as enquisas do PSDG e numerosos sondeos publicados e non publicados por distintos medios de comunicación é que o Partido Popular ten unha tendencia a baixa desde fai uns meses e iso se está acentuando. E, polo tanto, a partir de aí, ese é o escenario no que nos movemos. Repito, eu cuantificar eso, non vou entrar nesa batalla, porque ademais as enquisas o que habería que coñecer eran os datos das enquisas, non as conclusións de calquer enquisa que un analista fai. Bueno, yo ya sé que a los políticos no les gustan las encuestas y sobre todo cuando los periodistas... Sí, las utilizamos moitísimo. Ya lo sé, pero no les gustan, sobre todo cuando no son del todo favorables, ¿no? Pero a nosotros los periodistas nos encanta, evidentemente, cuantificarlo todo. Ayer el exministro y diputado en el Congreso del Partido Socialista, José Blanco, también reconocía que no había una remontada significativa del Partido Socialista. ¿Usted cree que Izquierda Unida o estas nuevas, o bueno, no realmente nuevas formaciones nacionalistas escindidas del Bloque Nacionalista Galego puedan estarle quitando o recuperando algún voto de ese voto descontento del PSDG? Home, pode haber variacións de voto, nos en todo caso que estamos traballando e lo vamos traballando e vamos a traballar esta campaña precisamente para que ese voto útil, ese voto que é do PSDG, confíe e vote o PSDG. Sen dúbida pode haber variación de votos, pero en todo caso, nas forzas que
que mencionaba antes, por ese como Izquierda Unida, hai que recordar que xa quedou moi pouquiño, fai 4 anos, creo que recordar que era na provincia de Coruña, de ter representación parlamentaria, polo tanto, sí que é unha forza que está aí. Eu o que creo é que o PSDG o que ten que centrar a campaña é precisamente que o voto útil da esquerda se centra no PSDG e en eso vamos a traballar. ¿Y usted no cree que el caso Pokémon que ha explotado en plena pre-campaña y además que parece irreversible, ¿no?, su desenlace, porque cada día tenemos nuevas noticias sobre imputaciones, ¿teme usted que la imputación del alcalde de Ourense, la posible implicación del Ayuntamiento de Lugo, castiguen al partido en las urnas? Home, eu creo que o caso Pokémon e estes casos, que ademais ven sendo habitual que coñezamos en época preelectoral, non beneficia o PSDG neste caso, nin o Partido Popular, nin a ningún partido político. Eu creo que non son precisamente as cousas que ningún partido político desexa, de ningún dos partidos políticos. Nun momento, ademais, onde constatamos día a día e esas, xa que a vostede lle gustan tanto as enquisas, sí que son bastante coincidentes todas, no sentido de que os políticos temos a imaxe que temos e damos a imaxe que damos, e os cidadáns non nos perciben ou non nos acaban de percibir como unha solución, senón máis ben, en moitos casos, como un problema, que salgan este tipo de cousas e que ocurran, porque o grave non é que salgan. O grave sería que non salieran, non? O grave sería peor se non saíran, non é bo nin para o PSDG, nin, repito, eu non creo que para ningún partido político sexa bo. El caso Pokémon ha abierto, digamos, una crisis, no sé si ponerle un adjetivo calificativo de grande, pequeña, mediana. ¿Usted considera que su partido ha salido un poco herido de ese conflicto? Bueno, é obvio que o Partido Socialista, volvo antes, non está contento do que pasou. O Partido Socialista obrou e reaccionou como tiña que reaccionar, non? De inmediato, suspendendo de militancia o compañeiro alcalde de Ourense, e o alcalde de Ourense dimiteu nos días pasados. Bueno, eso non é, lóxicamente, eu non sei chamar de crisis ou mini-crisis ou maxi-crisis, en todo caso non é desexable, pero en todo caso é de circunstancias que había. E, aínda que sean decisións, e son decisións dolorosas, pois o partido ten que estar por enriba deses intereses e de algún xeito de defensas tamén que respetamos, porque eu, a nivel personal, sigo confiando na inocencia de Paco Rodríguez, pero confíe ou non confíe, o caso é que había uns feitos e unhas acusacións de momento, encima da mesa, e, polo tanto, un alcalde entendemos que non pode seguir gobernando unha cidade nesas circunstancias. A partir de aí, eu creo que reaccionamos da forma lóxica esperada pola sociedade, pola cidadáns de Ourense e tamén polos militantes do Partido Socialista. Volvamos a la cita electoral del próximo 21, nos queda muy poquito, 19 días exactamente, para que los gallegos decidan qué gobierno desean. En caso de que el Partido Popular, como dicen sus encuestas, no renueve la mayoría absoluta, ustedes tienen posibilidad de entrar a formar gobierno siempre y cuando pacten. ¿Con quién va a pactar el Partido Socialista? ¿Con el BNG? ¿Con ANOVA, con Izquierda Unida, con Compromiso por Galicia? Con Mario Conde, no. O Partido Socialista leerá, como sempre, como calquer partido. Eu creo que isto tamén é unha pregunta moi típica e unha resposta moi típica. O partido, os políticos, sobre todo, eu creo que todos, pero por lo menos o PSDG ten un proxecto propio, un proxecto político propio e un partido político propio. E se presenta as eleccións, e unha vez que haxen os resultados das eleccións, lóxicamente, temos que saber, primeiro, acatar, que non faltaría máis, o resultado, e segundo, ler ese resultado en términos cuantitativos da representación que temos e mirar as posibilidades que nos otorgan os cidadáns. A partir de aí, o Partido Socialista ten moi claro, digamos, que non quere que goberne. E iso non temos ninguna... non se nos doi ninguna prenda de decir, non queremos que goberne o Partido Popular, non só por gobernar o Partido Socialista, senón polas políticas que leva a cabo o Partido Popular e que levou a cabo estes 3 anos e medio de goberno de Feijóo. E, polo tanto, iso temos moi clarísimo que non é o que queremos. É dicir, na medida e mentre o Partido Socialista poida, e hasta onde chegue, porque non dependerá só del, nese momento vai a facer todo o posible para que non goberne o Partido Popular. Repito, non só por querer gobernar o Partido Socialista, que tamén,
senón porque entendemos que é contraproducente e é totalmente oposto ao que o Partido Socialista, o modelo que ten de sociedade, o modelo que ten económico, o modelo que ten de medidas para sair desta situación, en definitiva, como o blanco e o negro. Por lo tanto, faremos todo o que estea na nosa man dentro das nosas posibilidades para que non goberne o Partido Popular. Eu creo que estos ciudadanos o saben claramente. Bueno, era una pregunta a lo mejor evidente, sin embargo, aquí mismo en este plató su secretario general, Pachi Vázquez, había dicho que, rememorando lo que había sido el bipartito, que había errores que no se debían volver a cometer y que no se pactaba a cualquier precio, ¿no? No, por supuesto, claro que non é a calquer precio, pero o Partido Socialista ten moi claro que o objetivo é que non goberne o Partido Popular. ¿Y cómo le explica el Partido Socialista de Galicia a sus electores? ¿Usted cree que el elector entendería una reedición de un pacto después de la experiencia muy cuestionada, incluso en sus propias filas, del bipartito con el Bloque Nacionalista Galego hace 4 años? Eu creo que os electores, repito, se o Partido Socialista ten moi claro que non goberna o Partido Popular, é porque os seus electores e os seus votantes eu tamén creo que teñen moi claro que o interés xeral é que non goberna o Partido Popular. Por lo tanto, non demonizamos, independentemente que houve errores e que haberá que tratar de non volver a cometelos, e houve puntos débiles e puntos fortes. E quizás tamén agora temos unha perspectiva despois do goberno de Feijóo do que realmente para naqueles momentos a mellor eran errores, 3 anos e medio despois resulta que son meras anécdotas casi, e estamos bastante peor do que estábamos. Este é, bueno, un discurso da dereita política, bastante habitual tamén, e máis, é o único eixo da campaña que ten o Partido Popular, que se goberna, se saca a maioría absoluta, gobernarán eles, e se non, gobernarán outros partidos. E, por lo tanto, ese é o eixo da súa campaña. Eu creo que non debemos demonizar os gobernos de coalición, e de feito temos exemplos donde funcionan ben, e temos outros exemplos donde funcionaron menos ben, incluso en algúns que se romperon, e hai que admitilo con certa naturalidade. E o Partido Popular tamén goberna en coalición, en moitos sitios, é dicir, está gobernando en coalición en moitos sitios, e entonces nese caso é normal. Cando o Partido Popular en Extremadura goberna co apoio de Izquierda Unida, pois ten que ser moi normal esa coalición e moi boa, e sin embargo que o Partido Socialista se plantexe goberna en coalición en moitos povos e cidades deste país, e goberna en coalición, pois é a denominación do bipartito e a algún xeito demonizar as coalicións. Eu creo que iso é do século non pasado, senón do anterior, porque o pasado ainda nos queda moi cerca, e é un discurso que quizás é verdad que despois de 3 anos e medio de goberno do señor Feijóo, eu se viña de Lalín e facía unha reedición das casualidades, das portadas dos xornais das locais, co diputado da zona, que non vou a mencionar, onde estaba facendo as promesas que fixera fai 3 anos e medio exactamente as mesmas, e máis, coincidían os titulares e coincidían o que se prometía. Claro, despois de 3 anos e medio, pois temos o que temos, e a verdad que nese caso non é cuestión demagóxica, é que un partido que está no goberno, cando se enfronta a unhas eleccións, se isto somos medianamente normais, o que nos debe explicar é o que fixo nestes 3 anos e medio. Como o Partido Popular creo que ten moi pouquiño que explicar no que fixo estes 3 anos e medio, pois o seu discurso totalmente lícito políticamente de utilizar, é que se gobernan eles, se vota o Partido Popular, vai gobernar el solo, cousa bastante obvia que todos saben, e se non, que vai haber máis partidos nunha coalición. Bueno, pues a mí me parece moi pobre argumento para presentarse a unhas eleccións autonómicas despois de 3 anos e medio de goberno, e de goberno con unha maioría absoluta, total, sin atadura de ningún tipo, para poder facer o que pudo e quixo. Señor García, abrimos un turno de palabra, si le parece, de preguntas a mis compañeros. Alfonso, adelante. Sí, gracias. Bueno, eu volvendo un pouco ao tema das enquisas, que vexo que se... Non soy la única, ya ve. Bueno, porque é o que toca, non, basicamente. Aunque vostedes sempre din que a enquisa que vale a do día 21, non? Pero vexo que se amosa prudente, pero de acordo cos datos que vostede manexa, poderíanos decir si cabe a posibilidade de que no novo Parlamento deixe de ser tripartito, é dicir, que rompan aí algunhas forzas, ou ese, digamos, eso pertenece
a manexo interno do partido. E a segunda pregunta, no caso de que efectivamente entraran as novas forzas, si cree que ese feito, é dicir, a fragmentación do voto nacionalista, lles dificulta a vostedes a posibilidade de facer algún pacto? Coa primeira, o de que seamos desconfiados e prudentes, aos feitos nos remitimos, non? Porque temos todos exemplos en comicio tras comicio de enquisa, que despois ese día, bueno, pois, o que non sei é como ninguén se pon colorado. Pero non se pon, de feito, se toma con total naturalidade. E todos gañan ese día. Se toma con total naturalidade e xa está. Por lo tanto, é por experiencia. Pero si contempla un cambio vamos a ver, sustancial. É obvio que hai esa posibilidade, repito, fai 4 anos cun momento político totalmente distinto. Eu recordo que Izquierda Unida había estado moi a puntiño de conseguir representación pola provincia de Coruña. É obvio que coa extinción do BNG, con parte dos seus activos, incluso alcaldes importantes, incluso moitos concelleiros, é dicir, xente importante de peso do que era o BNG, pois, de algún xeito, está aí, existe, ten unha representación, nos guste máis ou nos guste menos, ou estemos máis ou menos de acordo, co cal esa posibilidade existe máis que nunca. Home, eu creo que, ademais, aquí vai a influir moitísimo, ou está influindo moitísimo, e eu creo que vai a influir aínda máis a partir de agora, que os cidadáns perciban claramente que, primeiro, e eu creo que eso o van a percibir, o están percibindo, e que cada día o perciben, ou espero que o perciban máis, que o señor Feijóo vai perder as eleccións, que o Partido Popular vai perder as eleccións, e, polo tanto, para iso, os cidadáns, a xente de esquerdas, a xente que quere unha sociedade distinta, que ve isto dun xeito distinto, ten que concentrar os esforzos e a forza para concentrar os esforzos é o Partido Socialista. Por tanto, tamén esperamos que aí, nese sentido, se apuntale máis número de votos. Pero a posibilidade está aí. Que iso vai dificultar máis ou menos? Home, lóxicamente, pero nós non somos como o Partido Popular, é dicir, nós non partimos da premisa de que poñernos de acordo con outras forzas sexa un problema. É verdad que moito máis, porque isto da democracia é caro, e o de falar leva tempo, e o de chegar a acordos é moitas veces lioso, de algún xeito, pois tamén todos temos, é moito máis fácil, de algún xeito, poñerse de acordo unha mañán consigo mismo e salir ali e decir o que hai que facer. É máis fácil, pero, bueno, na cultura do Partido Socialista, o poñerse de acordo con outras forzas políticas non é un problema. Que eso é posible? Pois claro que é posible. Prevese tamén unha alta abstención. A quen perxudicará máis? A quen pode perxudicar máis? Eu esos mitos das abstencións se perxudican máis a un ou a outros. Eu creo que neste momento hai máis que nunca, e iso sí que coincido na importancia das enquisas, si hai un dato novo que as enquisas é ademais algo histórico, é dicir, non ten precedentes, que cando comenzamos, fai un mes, que foi cando Feijóo convocou as eleccións, os datos, había un dato que si era significativo, porque o resto, bueno, máis ou menos xa viñan arrastrándose de antes, e é que o Partido Popular partía con menos fidelidade de voto que nunca na súa historia. É dicir, cando xa arrancaba sempre o Partido Popular cunha fidelidade dos seus votantes moi altas, nesta ocasión, digo, non ten precedentes, porque además, tapanto o votante do Partido Popular é normalmente un votante fiel, partía coa fidelidade máis baixa da súa historia, co cal eu creo que hai moito votante do Partido Popular que se sinte defraudado e se sinte enganado polo goberno de Feijóo e que tamén vai a ter abstención. Ana, por favor, adelante. Quería saber se temen máis imputacións de cargos socialistas dentro da operación Pokémon e que pasaría... Perdón, sí, vai a ver. Si temen vostedes. Non, temer non. Nos temer non tememos, nin deixamos de temer. Nos, lóxicamente, as imputacións... A imputación é unha palabra maldita, e entendiblemente, pero a imputación é verdad que... Sí, tiene unha carga emocional tremenda. Ten unha carga emocional no sentido de que hai imputacións e hai imputacións, ademais, e donde, cando eres un cargo público, como é un alcalde, de algún xeito estás exposto todos os días, a todas horas, cando tomas decisións, a unha posible imputación. Ben, é verdad que hai imputacións e imputacións, e, por tanto, eu creo que máis que a palabra de imputación, para min, o que determina unha cousa ou outra é de que estamos falando e de que tema estamos falando. E, en todo caso,
os cargos costentas tamén, pero non nin tememos nin deixamos de temer. Nos, por suposto, non obraremos en consecuencia se soubera, esperamos que non, lóxicamente, pero tanto como temer, non. E no caso de o PSOE criticou moito Alberto Núñez Feijóo cando fixera a promesa electoral para solucionar o desemprego, non pode ser que a que fai agora Pachi Vázquez sexa imposible de cumplir, dada a situación tal como está? Non, porque a de Feijóo eran 45 días, non? En 45 días se solucionaba o tema do desemprego. Bueno, eu creo que non sei quen confiou nela naquel momento, creo que hoxe non é iso, sino todo o contrario, sino que agravou. A proposta de Pachi Vázquez de emprego está perfectamente cuantificada. Sabemos o que nos costa, ao longo da legislatura son 4 anos, os cartos que nos costa e de onde se sacan. Por lo tanto, non son comparables. Estamos falando dunha bolsa de emprego de 25.000 sobres en 4 anos, unha duración determinada que costa X cartos. E eses X cartos saldrán da outra casilla. O noso programa electoral, iso tamén é algo innovador e é algo que eu creo que debería ser desde fai moito tempo, pero que si cabe nestes momentos máis que nunca, que no fondo é un balance e é un debe e un haber. E, polo tanto, cando ti faz e pos unha proposta encima da mesa, tens que poñer canto vai costar e tens que ver onde vas a sacar. Por lo tanto, non son comparables. A de 45, que en 45 días se acababa o problema do desemprego, eu creo que non era demasiada etérea, era mentira, pero, bueno, eso xo sabíamos, pero, ademais, era moi etérea, non estaba dito nin posto como. Luis, por favor. Quería preguntar se pon realmente a man no lume no tema da operación Pokémon neste momento, por unha banda, e por outra, quería saber se entre a operación Pokémon e mesmo a crise que estamos a piques de intervención, mesmo se fala para este fin de semana, xa veremos, se non teme realmente un grado de desafección, un grado de absentismo, por insistir na pregunta do compañeiro, olímpico realmente. E xa unha terceira, se non cree que dentro do seu partido hai xente que está traballando para o día despois, no caso do que o PSOE non salve os muebles. Bueno, que poña pan no lume, o que dixen e manteño, eu creo na inocencia do compañeiro Paco, creo na súa inocencia, sobre todo porque el mo dice, e porque eu non teño outro dato máis que eu creo en el, como creeron miles e miles de ourensáns. Por lo tanto, o que ten que demostralo, ademais, agora, si será alcalde, con toda a tranquilidade do mundo e con todas as súas forzas. Poñer a man no lume, eu non poño a man no lume por nadie, é dicir, sobre todo cando non teño datos. A mí me deixan ver o sumario, que é outra das cousas. É dicir, alguén neste país tería que decir, ou nos tería que explicar, este sistema donde ti vas ali, estás, non sabes nin por que vas, votas 48 horas, che fa un par de preguntas, sales dali, neste caso, bueno, con as imputacións, en outros casos fai só uns anos sin imputacións, e resulta que despois, día tras día, nos xornais se van coñecendo detalles do que é un interrogatorio en teoría entre unha xuíza e un acusado. E non pasa nada neste país. É dicir, nadie dice nada. Por suposto, eu todo o respeto. Pero non teme que pase como coas cereixas, que se tire de unhas e veñan unhas tras outras. No, pero en todo caso non mo podo nin plantear, nin pensar neso, é dicir, que se aclare o asunto, que se chega onde se teña que chegar, confiamos na xustiza, a pesar destas cousas que ten a xustiza, que non entendemos, nin entende, eu creo que ninguén, é dicir, se hai un interrogatorio dentro dunha xuíza e un acusado, e o acusado lle preguntan dúas ou tres cousas e sale con os cargos e despois resulta que coñecemos, non sei se de maneira, non sei a través de quen, e non sei como, datos e datos e datos que ni siquiera o acusado, ademais, neste momento se pode defender porque non pode decir nada, bueno, é un pouco desquiciante, pero eu aí non temos, é dicir, que a xustiza actúe, que chega hasta onde chega a chegar, que teña que comparecer quen teña que comparecer, que se chega hasta o final, sin ningún tipo de problema, nin de menoscabo a súa actuación, independentemente que teña a opinión que teña, non? E iso sí que o digo. A outra pregunta que me facías era... A abstención olímpica que lle plantexaba dada a coyuntura. Eu dixen antes no sentido de que os políticos, todos os políticos, tiñamos que nos plantexar, ou temos que nos plantexar cada vez máis moitas cousas. E é que ese grado de desafección é por moitos motivos, e temos motivos, pero tamén... Entre ellas, nos casos de corrupción, seguramente, entre eles ese,
Entre eles tamén hai outros moitos, e non é ao mellor o foro nin a cuestión de decilos, pero tamén por culpa, temos que mirar sobre todo que é o que podemos facer nós, e, polo tanto, temos que ter actitudes de tolerancia cero con casos de corrupción, temos que ser máis accesibles, máis cercanos, máis pegados á realidade da xente. Ás veces falamos de cousas que a xente non lle preocupa, pero eu tamén quero reivindicar o oficio non, que non é un oficio, o servicio ou a dedicación política temporal da xente, que nadie nace político nin debe ser político toda a vida, ou non se debe dedicar á política toda a vida. Eu creo que a política ten que ser algo transitorio, ten que ser algo dun tempo, e os políticos temos que entendelo como un servicio. E eu créeme que o 99 ou 98, non sei que porcentaxe de xente que coñezo é así. E, por tanto, eu digo honradamente e ademais porque eu penso de verdade. E hai despois casos, como hai nos periodistas ou como hai en calquera outro gremio, reprochables e deneznables, e que temos que entre todos aislar. E a terceira pregunta... Esa quedouse con ela, non? Si hai xente dende dentro neste momento do PSOE traballando para o día despois. Non, eu creo que non. É dicir, o Partido Socialista neso, igual que somos moi transparentes, e que lle vou contar a vostedes, totalmente transparentes nas nosas actuacións, nas nosas discusións, nos nosos debates, se sabe todo, se dice todo, casi debatimos na praza pública, casi discrepamos na praza pública, pero en canto chega un proceso electoral o partido se pon a traballar e hasta o día 21 estamos todos a unha, que conseguir os mellores resultados, conseguir que o señor Feijóo deixe de gobernar este país, e, polo tanto, non hai ninguén no PSOE, eu creo, pensando no día 22. María, sí. Sí, para continuar un pouco en Ourense, faltan 5 días para que el Pleno tenga que elegir al nuevo mandatario. ¿Ustedes van a repetir, van a reeditar ese bipartito? ¿Ya tienen adoptada la decisión? ¿Qué van a hacer con respecto a esto? Y una segunda pregunta es, ¿no cree que las elecciones han venido un poco a interrumpir o, digamos, a bloquear el proceso interno que se había generado en el propio partido con la aparición de posibles y potenciales nuevos líderes? ¿Cómo se ha quedado esto? Y si, de alguna forma, posterior a las elecciones, aunque usted diga que evidentemente se ponen otra vez todos a trabajar y no ocurre absolutamente nada, esto no va a dar lugar, evidentemente, a que sí haya una reparación ya de facto de esos líderes que hasta ahora, en fin, quedaron aí, digamos, adormecidos, non? Bueno, con respecto ao de Ourense, obviamente, nos o que temos, desgraciadamente, e con todo o pesar do mundo, é un alcalde que deixou o seu cargo. Por lo tanto, o que temos que facer é nomear outro alcalde, e nós non temos ningún tipo de plantexamento distinto que non sexa reeditar o goberno que existe, é dicir, que existía. Simplemente marcha un alcalde, entra o concelleiro, outro concelleiro, e hai que elegir outro alcalde, ou alcaldesa. Por lo tanto, nese proceso estamos e non nos plantexamos ningún outro tipo de escenario. É dicir, oye, que si surxe, pero de entrada... Pero ya hai nombre, ya hai candidato. Os compañeiros da línea están falando, e, como é lóxico, tamén entre todos, eu creo que nesta semana, bueno, nesta semana ten que, o pleno creo que ten que estar en 10 días. Sí, 5 días quedan. Non sei cando será exactamente o pleno, pero en todo caso se resolverá sin nin maior problema. Co que me preguntaba do proceso interno, obviamente, que sí que, é dicir, eu recordo, non me acordei un destes días, dicen, hombre, este era o día que íbamos a votar en primarias, é dicir, había un calendario que xa estaba en marcha, agora xa non me acordo porque xa borrei desto de que o chip se borra, pero xa tiñamos o día exacto de que día se iba a votar, e, por lo tanto, agora estaríamos votando o noso candidato. É obvio que eso se interrompeu, porque hai eleccións e porque se convocaron eleccións anticipadas. Por tanto, sobre eso nada que opinar, porque o Partido Socialista sí quería abordar ese proceso. Sobre os líderes emergentes, como vostede chama, home, eu primeiro é verdad que non dou tempo, é dicir, o prazo de presentación de candidaturas era a principio de setembro e, por lo tanto, non chegamos nunca a saber exactamente que alternativas había, parte do secretario xeral, que sí que era pública, pero en todo caso son activos do partido todos que siguen aí e que lóxicamente temos todos a partir do
de xa o escenario aberto en todos os sentidos, é dicir, co cal o día 21 eu penso que o Partido Socialista vai a gobernar a partir do día 21 neste país, pero eses líderes que vostede dice están insertados neste proxecto perfectamente. Eu creo que, e se caben neste partido, máis que noutros, falar é moi importante os liderados, é moi importante, pero é fundamental unha estructura e un equipo. E nese sentido o Partido Socialista non ten ningún tipo de problema no equipo. É dicir, falando, porque vamos a obviarlo, é dicir, pero en todo caso os aspirantes que se falaban, que nunca chegaron a concretarse, hoxe están traballando día a día, comprometidos plenamente coas eleccións do día 21. Señor García, el viernes empieza la campaña, ¿dónde estrenan? Efectivamente. Bueno, sí, o venres a xoves a noite. O que é a pegada de cartéis a faremos en Vigo. ¿Y el primer mitin de campaña? Faremos un mitin antes de ir a Vigo, faremos un mitin en Ourense. Bueno, porque... ¿El secretario general estará? Sí, claro. Me refiero al secretario general del PSOE, Alfredo Rubalcaba. Non yo podo confirmar neste momento, sí que estará o día seguinte, e aparte aproveito porque vai estar no meu pobo en Silleda, polo tanto o día seguinte sí que vai estar, pero ese día non yo podo confirmar. Antes de Vigo faremos un mitin en Ourense porque o candidato é de Ourense e ten como de algún xeito costume iniciar as campañas en Ourense, e polo tanto tamén faremos un acto, ainda que non sexa a hora exacta da pegada de Ourense, e despois nos iremos a Vigo a facer a pegada, digamos, oficial, independentemente que o partido fai pegadas, eu creo que en todos os concellos, co cal tan importantes son unhas como outros, é verdad que sea que se ve en directo na tele, pero... Entonces van a salir a ganar el voto en la calle. Sí, sí, sin duda, non sei quen decía, creo que era vostede antes, que esta é unha campaña máis austera que nunca, eso é obvio porque os datos están aí, pero tamén porque os tempos eu creo que o demandan, e demandan outro tipo de actos, outro tipo de campañas, outro tipo de formas, e polo tanto ten que ser dun xeito máis cercano, máis de proximidade e máis directo que nunca, e o Partido Socialista o ten claro, facemos do defecto virtude, e polo tanto, se temos menos medios, buscamos outros xeitos que, ademais, creo que a xente é o que demanda. Esa frase que está tan de moda, de hacer menos con más, ¿no? De hacer, ¿cómo es? Eso é unha tontería de Feijóo. De hacer más con menos, Eso é unha tontería de Feijóo, con moitas outras que fixo, decir, é imposible facer máis con menos. Señor García, muchísimas gracias, le deseamos pues un buen inicio de campaña, serán 15 días apasionantes sin lugar a duda y espero que vuelva por aquí después del 21 de octubre. Muchas gracias y muy buenas noches. Muchas gracias a ustedes, encantado. Ustedes por favor no se vayan porque nosotros hacemos una pequeña pausa de 2 minutos y volvemos con el resto de la actualidad de la jornada. Hasta ahora mismo.